Hola, hola, señoras e señores, son as 7:03 da tarde. Aquí estamos outra voltas co prato cociñando como cada tarde en directo. Sí, estamos aquí. Pensabades que non íbamos a estar, a día 8, día festivo. Pois aquí estamos, cociñando en directo. Seguídenos en @voltas co prato porque aí temos penduradas case todas as recetas que facemos todos os días do ano. Cambio de cámara, atención. ¡Ja! Hoxe temos dous animais, dous cracks, dous titáns, dúas bestas, dous bois. Iba a decir dúas vacas, pero son machos. Entonces, que pasen, por favor. Xulio Mato e Xoanqui Ameixeiras, un aplauso para eles. Dos bois. Moi bons os dos bois. Que se non é vaca, É boi. é boi, exactamente. É vos, vaca, que eu saiba, non pode de ser. É boi, por sorte, tampouco. Bueno, pero un boboi que? Un bo boi que? Un boboi... Atención, Un boboi. Me irmão di sempre, cando te cases, vouche regalar un bo criado que iso val moito carta. Tomar por saco, o seu agasallo de aniversario, un boi criado. Bueno, non lle falta razón, Non lle falta razón, ninguna, vamos. Dixo el, ao mellor teño que usar algunha leira de mamá para cuidar e para criarlo. Para seguir recollendo aí. Claro, exactamente. Sí. Como estades, ben? Todo ben? Ben, moi ben. Xoanqui, benvido, Moitas gracias. Xa había tempo que non viñas. Un mes. Un mes? Sí. O cal máis ou menos. me causa tremenda desafección, que non puideras O paisaches ben igual. Sempre tes aquí cociñeiros de primeiro nivel. Jo, anda cara a boca. Caes ben. A mí tamén me caes ben. Eu quero vos a todos, sabes? Eu quero vos a todos. A mí tamén me caes ben vos. Bueno, ti a nos a cachos. No, a Xoanqui ben. A ti é bo rapaz. A ti é igual. É moi bo rapaz, don Xulio Mato. Bueno, supoño que queredes cociñar, non? Porque teremos algo xa metidos en materia, metidos en Nadal, metidos neste día 8 que hai moita xente na casa, a ver que nos trae Margarita de Ames. Hola, soy Margarita de Bertamiráns. Gustaríame se fixera algo de pasta, porque están cativos na casa, a familia toda. Espaguetis, integrales, salsa boloñesa, con tomate, incluso con vomito, con todo o que se podrá facer. A ver con que os innovan estos cociñeiros. Quero mandar un saludo ás que cantan comigo, a miña filla, o meu fillo, os meus netos. Un beso. Pues veña, un aplauso para Margarita Bertamiráns de Ames, que é unha grande amiga do programa, como sabedes todos e todas. E claro, dicía ela, que hoxe hai cativos nas casas, hai cativos. Claro, hai papás e mamás que non traballan, tíos, Todos tranquilos que mañá xa hai colexio outra vez. Exactamente, pero dilo como gracias a Dios. Home, claro, porque todos os pais estamos desexando que vaya o rapaz ao cole. Bueno, tamén, poderos mandar cos avós, sabes, cos tíos, No, o colexio está de maravilla. Hai que traballar, nosotros traballamos, que non somos así. Cada un a súa obriga. Eso é. Entón, que ides facer, Xoanqui? Aos nenos que eu facer longaniza, salchicha fresca con pasta e tomate, pero un tomate ben feito, Triunfades. Home, que xa cho digo eu, teño en un noeazo esperando que remate o programa. Porque viñeron... Hoxe están aquí os teus cativos que sabemos que son fans tamén de comer. Son moi fans de comer. O último hora xa lle gusta que me fastidia, Que? Ahora lle gustan as ostras. Ai, Porque claro. antes quedaban para min solas, entende? Que había unha dúcia de ostras todas para min. Ahora non, ahora tamén lle gustan as ostras. Que problema cando a un fillo lle gusta tamén algo caro, verdad? Como sabes? Si foran espaguetis, pero son ostras. Poñemos a cocer e listo. Entón, unha pastiña con longaniza Con e salsa de longaniza tomate e un caseira. pesto vermello. Oh, pesto vermello, Un pesto vermello, sí. Perdón. Pesto vermello, moi ben. Sí. Iso é o que vai facer Xoanqui Ameixeiras e Julius. Pois é para competir cunha boa longaniza uns bons calamares. Perfecto. Porque cando queres enredar os rapaces que vas tomar algo, que lle das? Que pides? Unhas croquetas? O chipiroso, calamares fritos. É unhas luras. Entón, o que vamos facer é fritir esas luras. Vale. Vamos a utilizar a súa tinta para facer unha masa, que agora que están os cativos na casa, vamos facer a pasta fresca nós. Ostras, vale facer E así mezcla, témolos entretenidos. E despois, porque igual de primeiras unha pasta negra non lle chista. Claro. Pero se aprenden a facela, van a querer probar e vai gustar. No, que claro, vendo así van a decir, que é isto? Claro, ¿qué toca es? lo que é. Que é lo que é? Bueno, pois, señoras e señores, neste día 8 cociñamos no voltas co prato, imos facer pasta, marchamos con Xulio Mato. Vamos a ver. Vamos alá. Mira, primeiro vamos a quitar a tabla de aquí. Iscallelura, meu rei. Iscallelura. Iscallelura, hey. Xulio Mato vai facer unha pasta espectacular con lura. Pasta negra, que vai facer con tinta. Alora la lura. Alora la lura. Entón, mira, vamos poñer, como vamos a andar con tinta, que isto tamén lle fai chiste aos cativos, poñer uns guantes, o que sea, vale, e un delantal, o que sea. Pero así non vas a ver si manchache las luvas. É igual, é mellor eso que manchar as uñas. Sin duda. Con tinta negra. Sin duda. Que despois dá moito... Sin duda, bueno, non mira, hai temos
3 ovos, Vale. 2 sobreciños de tinta e 250 gramos de fariña. Non precisamos nada Vale. máis, vale? Entón vamos botar aí a fariña. Wow. Sempre me acordarei do día ese que fixeches, non sei que foi. É que non recordo exactamente que foi. Sei que collichelos as bolsiñas de tinta e lura e botáchelo así, pum, na pota. Sí, para facer o caldo, sí. Porque se baleira automáticamente. Eu boto yo sempre. Hai que ter as bolsas limpas. lavadas, Home, claro. xao. Pero eu fago sempre así. Hai que dir, microplásticos, microplásticos saben todo. Microplástico tamén non comeu a lura, seguro. Bueno, entón mira, botamos aí os 3 ovos, os 250 de fariña, e agora que facemos é, abrimos as 2 bolsiñas, De botas de... e vámonos botar, vámonos ir apretando, espera, déxame quitar a outra tamén. Entón agora o que facemos é vámonos doblando, para que solten toda a tinta. Como faz coa pasta de dentes. Efectivamente. Exactamente, como eso. se fai coa pasta de dentes, pois Eso. facede o mismo coa tinta. Chamádenos ao 664-483-419. Ese é o teléfono da Voltas co Prato tamén nestas festas de Nadal, neste mes. Non cambiamos de teléfono, que igual hai xente que pensa que... No. Vos chamade ao 664-483-419 e recordade que, como sempre, ademais de falar con nós, podedes repartir... Bueno, podedes repartir, non, podedes recibir cartiños. 50 euros dunha vez E 50 doutra. na televisión da pasta. E das luras e das E salchichas. das lures e das longaítas de... De todo. Do pesto rozo. Pesto roso, Do que sexa. da pasta negra. Que faja falta. aí. Exactamente, Que faga do falta. que Bueno. faga falta. Entón, cando xa non facemos nada ca culler, metemos a man, vale? Entón, ahora vas ir dando, Ahora non? vamos a amasar. Isto é moi rápido, amasamos un par de minutos ou 3, o que sí despois ten que repousar polo menos media horiña. Pois a masa repousa Vale. e nos marchamos con... Xon, ameixeiras. Hola, amigocho. ¿Cómo estás? Espera que esto comience. Longaniza. Longaniza, espera que eso comience a bailar. ¿Sabes eso que bailar? Ah, porque se é verdad. É verdade, é verdade. Hai que darlle. Aquí xa teño, mira, xa teño a auga fervendo. Para. Que? Pregunta, Sí, Dime. dime. Por 7 millóns de euros, Mima. como lle chamades na túa casa a ese tipo de pasta? A este tipo de... Nós somos macarrón tiburón. Tiburón. Macarrón tiburón. Porque hai xente que lle chama cóbado. Cóbado. Cóbado, sí. Eu Cóbado. xoi un algo máis. Cotobelo. Caracola tamén. A jefa hoxe pola mañán que dixo? A xefa deste programa... Que dixo? A xefa deste programa dixo hoxe que a eso lle chaman na súa casa calzoncillos. Calzoncillos. Ten a súa Calzós. historia aí que parece... O sea, mira esa forma, non lle falta razón, Ten así... Hombre, hai que botarlle imagen. Home, hai que botarlle moita imaginación para que nunha casa lle poñan a eso. Mamá, farme uns calzoncillos, a ver. Con queixo. É que... Atención, E non te ríes, directora, que te estou escoitando. Aquí estás te rindo. Sí. Pero sí. é certo. No, pero hai moitos nomes, é verdade, É certo, é certo. Bueno, de todos os xeitos, é unha pasta riquísima, é unha pasta que sempre temos aí, que colle moita salsa, porque ter un furao ese, non sabe, dentro. sí. Aí queda todo o que lle a quedas sustancia. meter queda a sustancia, entendes? Entonces, para facer con calquera salsa, está moi ben, moi ben, moi ben. Pois imos chamar a convidada de hoxe unha amiga do programa que volve, repite, aquí, que pase, por favor, Margarita e Bertamirán sen Ames, un aplauso para elas. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás, Margarita? Muy bien, Benvida. muy bien. Que? Estamos de festa. Non, é unha pregunta, va. Non tiñas outra cousa que facer e dixetes, va, vou ao Voltas co Prato. Vou ir para ali, porque... Claro. A ver que fan. A ver, nós tamén nestes días temos problemas para encontrar xente. Bueno, Porque a xente quere estar no sofá. bueno, pero Claro, así vennos a fai nós frío. cociñar. Exactamente. Moi ben, para iso estamos para acompañar a xente que hoxe está na casa. Hai que facer. Vamos ver o que fai Xoan. A ver o que me Veña. sorprenden esta xente. A ver. ¿Qué tal? ¿Qué Pues tal? nada, mira, a salchicha que Encantada. lle vai a dar un Cuidado aí, mogollón Xoan. de sabor. Ah, Aquí a teño a plancha, pasta ¿no? cocendo, sí, 10 minutinhos que vamos a cocer a pasta. Que Esa pasa? plancha. A salchicha vamos a botarla de en principio porque sabes que ten moi pouquiño de grasa, moi pouquiño aceite, Sí, sí, porque sí. esperamos que a grasa collera daqui da coller propia a salchicha. grasiña de aí para Outra darlle o pregunta, Xoan. gusto. Claro. Ti botaslle aceite. Moi pouquiño. Moi pouquiño, porque está Para animalo. facendo Pero casi bótase. Sí, un chisco, sí, Bótaslle. sí, un E chisco. o chourizo? Pois depende, se teño Ora, tempo si non... Claro, é que todo depende do que queiras correr. Claro. Porque se non metes o chourizo, o pinchas un pouquillo e ele só vai soltando a É grasa. que eu Claro. teño un trauma con iso, porque a miña parella botoume unha bronca un día Sí. terrible, Sí. terrible,
porque botei un chorriño de aceite para facer un chourizo, así. Na tixola. Que pasa? Eso te Era un anima. pouquiño Non de foi aceite. falta botarlle. Que pasa? Anímache. É igual que, por exemplo, eu que sei, se Que queres... son moito de animar. Claro, lle das arrancada. Ves? Entendes? O sea, que tiña a razón. Sí, está ben. Un chisquiño, sí. Vale. Enchupalo en aceite, non. No, no, era un pouquiño de aceite. Un nada máis. chisquiño, sí. Vale, vale, perfecto. Sí. Sí, está Dito ben, por- tampouco. Querido amor meu, dito por Xoán Quemeixeres, un excelente cociñeiro. Bueno, comigo xa discutiron se botaba antes o allo, despois... Bueno, Eu xa. sabes que eu son un tío de polémica. Sí, sí. Entendes? Sí, sí. Vamos, Vamos, estales que- ti e Mourinho, os dous. Ti e Mourinho, os dous. En polémicos. Vale, Margarita, que che parece Mira, o que está Pois facendo despois Xoán? vou aproveitar esa grasa para rustrir a ceboliña Ajá. e inmediatamente despois vou meter os tomates. Ah, riquísimo. Eses tomates, sí, que son tomates cereixas xunto cos piñóns que tamén os piñón, vou a que os tostar. vas a tostar. Efectivamente. E logo Moi ben. teño un pouco de alfábega e un pouco de ourego, o típico da pasta. Riquísimo, ¿no? riquísimo, Entonces, con un pouquiño de salsa perris, Salsa perris. un pouquiño de vinagre para darlle o toque ácido, un par de Un allos. pouco de pimentón. Efectivamente, de pimentón. Está buenísimo. Xa collemos despois, taladramos aí, o brazo batedor, Chache e pelito. axustamos con queixo e aceite de oliva. Espectacular. Un pesto. Espectacular. Mais ou Espectacular. menos é un pesto, Un non? pesto, Do que riquísimo. falamos Margarita está moi a favor desta receita, Me encanta. Véxote moi a favor, a ver se che gusta tanto de Xuli. Bueno, teño que mirar. vamos. Ya non mirei, dame Mira, tempo. arrímate aí logo, sempre. Bueno, arrímate. Margarita, benvida. Hola, que tal? Bueno, A ver, Julio. o meu é menos A ver, espectacular que me vas a visualmente, pero moito máis espectacular. Bueno, a túa é moi espectacular visualmente. Mira, aquí teño unha masa que fixen ahora mismo, vale? Esta fixémola ahora con 3 ovos e un poquinho de fariña. Moi E ben. agora, ves, ten que quedar Sí, está, así tenriña, vale? E temos que deixar repousar media hora. Como non tomar media hora, temos aquí unha que xa repousou, por supuesto. vale? Esta témola xa repousada. Como ves, xa a fariña que tiña alrededor xa absorbeu a masa, Xa vale? absorbeu, E ahora témola... bote- sí, Ves, xa témola aquí, está. ves se se ve. Ves como Xa está? Aí está, se Xa ve. está para traballar, xa está para traballar. Está para traballar. Buah, Sí. parece Ahora- unha pedra da playa as catedrais. Sí, verdad? Verdad? O recuerdo de Tenerife. É verdad, recordo. No, pero- Non te ido, non te ido. Estuve en Tenerife e me acordei de ti. Claro, que non se pode coller pedras Non do Teide. collades pedras no Non se Teide. pode, non se pode. Eso non é unha pedra do Teide. Non é, isto é pasta, mira. Enfariñamos un poquinho a mesa, movémosla así un poquinho. Bueno, ahora e o que no facemos Teide é- nin ninguna parte, nas catedrais tampouco. Tampouco, non se Non pode. le vedes No, pedras. nin na Catedral de Santiago tampouco se poden levar pedras. Nin Atenas do Partenón. se pode levar as pedras. Nas? Nas joyerías, tampouco. No, nas xullerías tampouco. Tampouco. Bueno, si Aí hai pedras tamén. si é para regalar mamín, si. Bueno, mira, Margarita, Ten Margarita, o que vou aceite de facer é, xa que temos aquí unha pasta feita ca tinta da lura, o que fixen foi, vamos facer uns espaguetis con elas, vale? Vale, E con esas luras que temos aí, que xa fun cortando ahora Sí, pola miña conta, para facer as o que vamos a facer é un rebozado, e vamos rebozar, vamos colocar as luras, o sea, os espaguetes salteadiños e as luras rebozadiñas por riba. Un plato moi de rapaces, para convenceros de que a pasta negra... Tamén é rico. Vas ter un problema hoxe, Margarita. Ui, Vas ter un problema. grande, Entón, mira, grande. estiramos, que é moi boa de estirar, como ves. Sí, porque lle botas aceitiño Ah, botamos un antes. pouco... No, fariña. Fariña, No, sí. aceite non ten nada de momento. Despois saltearémolo con un pouquiño de Sí, aceite. con un Estirámoslo pouquiño máis de que deamos. Sí. Sí. É o que facemos xa. Che liga moi Leva ben. ovos, fariña e a tinta, nada máis, vale? Sí, a tinta. Nin sal, nin nada. O Sí, sal, botamos o auga. Sal E aí. agora que vamos con coitelo, vamos cortando. Vas facendo. Vamos Mira, cortando así. Eso sí que... Vai haber de diferentes tamaños, porque non sale un rectángulo perfecto. Iso ben. Pero vamos a ir Isto colocando é aquí. moi idea boa. Vamos a ir colocando. Margarita, tesme que dicir Moi antes de sentar, como sempre, se hai algún que polos ingredientes, porque A ver. eu vinte moi a favor do de Xoanqui, Gústame moito del, pero tamén me gusta este. Que Chame. queres que che fa? Bueno, pues tens que Gustan probarlo os dous. Pero, despois. muller, hai cousas que nos gustan máis que outras. Ou non? Non vou dicir nada hasta que o probe. Que queres que fa? Eu non vou dicir nada hasta que o probe. Eu digoche que os dous me gustan. Bueno, Os dous son espectaculares. Se non me dis nada, vou te mandar sentar. Pois sento. Bueno, pois... A zona de sufridores, un aplauso para Margarita que está con nós con a volta escoprada da Televisión de Galicia. Vende Berta Mirán, sen ames. Oistes, poñedevos en situación, día festivo, os nenos na casa, os adornos e a árbore ocupando todo. Que facemos? Que comemos? Pois pasta, claro. Estivo moi acertada a nosa convidada pedindo ideas diferentes, porque a pasta pódese facer de tantos xeitos como persoas que a coman. Facer pasta fresca pode ser unha pequena aventura cos cativos, pero se non queremos enredar, unha comprada está perfecta. Os galegos consumimos máis de 4,5 kg cada ano, E cada un. É un dos nosos pratos máis socorridos e saborosos. Por iso,
ter a man diferentes receitas nunca está mal. Hoxe Xoanqui atreveuse cunhas salchichas e un pesto roso para acompañar os chamados macarróns. E Xulio quere conquistar a nosa convidada cunha pasta fresca negra con lura. Quen levará o aprobado de Margarita? Lembrade que tedes moitas receitas das nosas en @voltascoprato, así que seguídenos, por favor. E teño unha cousa que dicir. Se facedes fotos e se facedes receitas estes días, durante o Nadal, receitas do programa ou receitas que fagades propias na casa, sacade fotos. Sacade fotos porque pode ter premio. Pode haber sorpresas. E non digo máis. Así que sacade fotos. Sorpresas. Porque a vida dá sorpresas. Vamos con Xoanqui. Hola, Pigocho. Longaniza, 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 longaniza. Que cogiste otro, vamos. A ver, Mira, Maquines, mira, estou torrando os piñóns Pa que solten aí, para que pa que solten aí. Sempre, claro, cando algo ven sin torrar, ti date conta, solta moito máis arume. Sí. É como o azafrán, sabes? Cando o metemos un poquinho de soplete antes, pois isto igual. E agora o tomate xa está facendo, a cebola xa está transparente, pouquinho a pouco. Quédame un par de minutos e comenzo a botarlle as especies que se fai en nada, porque isto está seco, e despois os líquidos que reducen tamén en nada. pero iso despois tú tens que pasar polo Todo batedor. iso vai Vale. para aquí. Para o vaso batedor. Para o brazo Chan, chan. batedor, para o procesador, para o que lle des amar, vale? Vaso batedor. Chan, chan. Claro. Sí, ten nome de vilán, sabes? De Mira, malo. funciona, pero... Non vai. Cala a boca que Non vai. funciona o vaso batedor. Vai. Aprieta aí arriba. Aprieta así, mira. Vale, vale. Era así. All right. Yeah. Imagina que meto en el... No. Faz pesto, tío, roso tamén. Faz pesto roso, Pesto roso. con proteína. Proteína Non vale da boa. para veganos. Canto tempo tens que ter aquí a pasta? Porque leva aí... Pois 10 minutos. Tío de seguir as indicacións do fabricante. No, é o tempo que leva, non Vale. leva máis. Pensei que ibas a ollo. 10 minutos. Home, pois... Ollo clínico. Neste caso, sí, vou a Vale. ollo. Pero Vale. non, está ben, está perfecta, No, xa se ve, está duriña. Pois de nada por avisar. Non hai fallo, moi ben. E non tiramos a auga, porque despois ao final é o que nos sirve para compensar para a textura da salsa. Gústame. Moi ben, pois, Vale. dalle caña aí ao piñón, máis ao tomate. Efectivamente. E imos con Xulio, de Sillena. Con la pluma de una gallina y la tinta de un calamar. Madre mía, qué canción. Esta escolleu na nosa directora. Seguro. Seguro. De paso que chamaba calzoncillos aos macarróns. Por que lle chaman calzóns aos macarróns? Non sei, porque ten un lenguaxe moi... Dixo que era porque se parecen, Os slips. Que se vai parecer aos slips? Bueno, Non se parece a nada. non vou facer máis. Non vas fazer máis, perfecto. Non vou facer máis. Pero eu vou facer unha pregunta de concurso. Veña, vai. Señoras e señores, hai algo que utiliza Xulio Mato para volver a súa pasta negra. Que é? Tinta de lura. Tinta. É así. Que lle engade Xulio a pasta para facela negra? Tinta. Mira, xa temos aquí Tinta de uns lura. espaguetes, 664-4834-9, chamada de voltas co prato, 50 Tinta. euros en xogo. A resposta é... Tinta. Que fai Xulio Mato para... Tinta. Que utiliza Xulio Tinta. Mato? No, que utiliza Xulio Mato para facer miñocas negras. Tinta. Porque parecen miñocas. Son espaguetes. Parece miñocas, Sí, eh. ahora porque ves así, despois aí ves vai así, perder a farina e vai quedar negro, É cebo vivo, como cando compras cebo vivo. Fixade, vos é Sí, cebo ten vivo. razón, que Cebo vivo. pode parecer. Bueno, Veña, mira, cebo vivo Vale. aí, mira. Tempo de cocción. Só che falta o serrín. tempo de cocción. Ata que flote. Metémola na auga e vais a fundir e cando flote, témola, vale? Pareces un pouco Begoña con esas indicacións. No, pero así. Vale. É que a pasta que facemos, a pasta caseira, cando flota é cando a temos. Vale. Nada, son uns segundos, E non se pegan. Vamos a intentar que non. Porque, claro, eu sempre teño Vamos medo mover. de que se che peguen aí... No, e mira, che quede- están soltiños, ó. Sí. Estes vámonos sacar e vámonos non saquear rompen, nin despois. nada. Vamos a intentar que non rompan tampouco, Ya calienta. están flotando. Bueno, pero espera, que ferva. Cando ferva, eso sacamos. Vale. No, este é moi rápido, eh? Vale. Vamos a ir a Ribeira. Mari Carmen, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Ben, mirando a voltas co prato. Bueno, si me gusta que, a ver, é o millor que podes facer nun día no que non hai que facer nada. Oh, me digo eu. É o millor.
Ti poste, que mellor maneira hai de non facer nada que tirarte no sofá e ver a voltas co prato? É un gran experto en eso, Cañotas, Eu falle caso. sei moito de non facer nada, de verdade, Mari Carmen, sei moito. Entón, ui, cuidado que vai empezar eso a Xa saltar. estamos. Vai empezar eso a saltar e botas a agua por fora. Xa está. É que xa me amenazou, Este é o... xa me amenazou a malla de vestiario mira os con que me espaguetes, salto o aceite. Mira os espaguetes. Uah, Mira que maravilla. Uah, que espaguetis. Mira que maravilla. Mari Carmen, que che parece un espaguetis que está facendo Xulio? Perfecto. Perfecto. Moitas gracias, 50 eurazos. Pois acaba de dar. podes Teño levar moi 50, podes levar 50 euros se me dis como fixo que sexan negros. Pois con tinta de lura. Moi ben, aí está. Un aplauso, 50 euriños. Moi ben, 50 euriños que van para Ribeira. Vamos Moitas a mandar... gracias. Nada, vamos a mandar un bico moi grande, pasa boas festas, vale? Eso é. Igualmente. E moita salud. É moita salud, aí está. Chao, chao. Gracias. Bueno, mira, Xulio, ese para que non se aceite- peguen, un chorriño de aceite e movémolos un poquinho. Ping, Vale, pam, ves? ese aceite anda ping, pam. Xa o temos, sí, porque aí vamos a rebozar. Xa temos, vale, así xa non se nos vai pegar. Así que vamos a facer o rebozado, empezamos a fritir. Vou sacar isto de aquí. Vas facer un rebozado, entonces eu vou marchar con Xoan. Veña, vale? rebozado, fariña e ovo, nada máis. Tino con ese aceite. Sí, señor. Escandalosos son los que han, señores. Buah, unha canción de actualidade. Cocina y morcilla. Unha canción de lista de superéxitos deste verán. Cala a boca e que outro día con Hai que calor de Conchita Velasco saliu unha película americana, macho. Que va. Hai que calor en la ciudad. Flipei. Que dáballe que non vexas. E cando mirei en internet, pero se é Conchita Velasco. Ostras. Flipas. Non sei que película era, pero mirad a canción, que é moi chula. Hai que calor en la ciudad, decía. Ah, que é certo que hai moito tempo que non o dicimos, pero temos unha lista de Spotify con todos os superéxitos do A Voltas co Prato. Buah, é unha maravilla, As cancións de A Voltas co Prato, podedelo buscar, as cancións de A Voltas co Prato, aí están todas as cancións que utilizamos nestes casi 900 programas, porque sí, este mes de decembro facemos 900 programas, Que non é unha broma. que non é unha broma, Bueno, non é unha broma e, sobre todo, non é unha broma na televisión de hoxendía. Que hoxendía os programas non duran tanto, pero Efectivamente. cando hai tanto amor e cariño, hai que seguir facendo. Mira toda a agua que jardaches. Sí, jardei unha pouquiña que llevamos a botar aí. Ahora temos aquí os macarróns, os tiburóns, Ou os calzóns, ou os cóbados. Os cóbados. Os manolitos. Vamos a baixar aquí un pouquinho os manolitos. E aquí incorporamos un pouquiño máis. Un pouco de agua aí. Sí, un pouquiño de auga. Un chisquiño nada máis, Pero- E depois un pouco de aceite de oliva, vai. O sea, técnicamente... Aí vai. Aí vai, vale. Técnicamente, pa que é o da auga? Para que quede un poquinho máis licuado. Ademais, ahora vai a levar como un minuto máis de cocción e tamén evapórase moito, sabes? pa que vale. Claro, non ves que queda moito máis... A ver, Uf, efectivamente, é o rollo. Uf. Eso. E agora Uf, que ben moi, ten moi pouquiño, ao contrario Guau, co moi ben. pesto normal, ten moi pouquiño de aceite de grasa. Ao final solamente ten o do longaniza, non? O que llevamos a botar ao final de todo é o queixo. E vamos a ligar todo co queixo. Buah. Aí estamos, botámosles e incorporamos, como non, a longaniza con todos estes xuguiños, que este é o aceite que nos interesa. Este, vale? Vou ver como está a Margarita, porque estaba así, Vale. botada para atrás. E eu creo que é porque está alucinando coa receita. Me gusta, eu creo que Veña, vai vamos co público gustar, da Voltas co Prato, imos con Margarita. Sí, Vamos, mire, este outro que quero probar. Outro que quero probar, ves? Eu teño unha gana de A probar ver, esa comida e que Iso, ten que estar eu estaba mirando para espectacular. aí, dime a verdade. Ti estabas un pouco botada así para Eu atrás. xa non sei sabes? nin que me Con encanta. cara de velocidade. Con unha gana de comer que non Sí. devoraba. Home, non comín. Sí, non comites. É para iso que fixen empanadas. Meca. Pois agora tens que comer polo menos, un cacho de cada prato. Non tendes tempo. Bueno, Pouco pero despois tempo nos pódelo queda. levar. Mira, Xulio e Xoan, que aí tes as dúas receitas. Claro, de Xoan que xa está rematadísimo, parece. Buf, con esas longoitas aí. Ten unha pintaza. Buf, que pintaza, sí, sí, sí. Dios mío. Pero a que mí, me metes nun lío agora. A pasta de Xulio tamén me chista, Así, Tamén- verdad? Tamén me Eu gusta. creo que pode ser interesante. Mira como se está arreglando o queixo. Ui, mi má. Eso é un Eso é un vicio, espectáculo. Eso é un espectáculo, Eso é riquísimo. Eso, Vai, están Dios. comentando por aquí, eso se o meto ao forno. Se o meto ao forno. Se o meto ao forno, Eso é... maravilla,
queres ir ver de preto de Xulio? Por veña, por favor, está dicindo. Vaya, vamos a dar un aplauso a Margarita. Vamos. Oh, mira. Hola, Margarita, ¡Qué mira. espectáculo! ¡Qué Ya espectáculo! estamos ahí, Ya estamos. Riquísimo, qué Pues pinta. Con allo, Espaguetes, Ay, un poquinho de es allo. un crack, tío. Mira, mira as luras, que boa pinta, Qué boa pinta. Pequechiñas. Luras además de verdad, Lunes de verdad, Sí. Non as que moitas veces dan por aí. Eso es aquí, Esto non é gato por lebre, Aí está. Entón, mira, Cuidado. vamos a ir Esto preparando é aquí. Xulio é dos que dá zamburiñas, non volandeiras, Eso é, hombre. Cuidado, Non anda con historias, Xulio Mato. Aquí tonterías as xustas. Non dá vieira do Pacífico, Xulio Mato, Vamos a emplatarlo, mira. Vamos a colocar aquí Qué no medio do prato. pinta, qué Xulio, Vamos a ajustar, como moito dache vaca vella en vez de boi. Tampouco. Wow, que pasada, Xulio. Mira, vamos a poner aquí un Ay, poquinho para Xulio. ela que nos probe. Non sei que facer. Vale ter complicado, E Margarita. agora Eu- o que moi facemos, nerviosa, moi isto xa mal. fixeron os rapaces con nós, vale? Vale, Só teño un poquinho de sal. Entón, agora Sí. o que facemos é, colocamos unhas luriñas por riba, Ai, mira. Meca. colocando aí, e quédanos Ai, señoras, señores, vamos a dar un aplauso a don Xulio Mato, animal. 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 Veña. Vamos con Xoanqui. Ai, Dios mío, estou perdida. Ai, de Xoanqui. Mira de Xoanqui aí. Ai, Pero que Xoanqui. Esto vai para aquí. Outro Esto crack. vai para aquí. Outro crack. Outro bicho. Outro bicho, Pero outro eso tamén bicho. vai a estar riquísimo. Eu creo que vas a telo Outro aplauso para don Xoanqui a Beixeiras, por favor, Que auténtica pasada. Así. Ahí está. Chegou un momento da verdade, Margarita. Vas ter un problema. Pasa para a cabeceira. Gusta o queixo? Por favor, Me encanta. O queixo forte. pase por aí, para aí á dereita. A cabeceira ven Margarita porque chegou o momento de probar e chegou o momento de que nos dé unha valoración. Estás nerviosa? Uf. É que mo tes... Difícil. Es que é espectacular a receta de hoxe. Mientras tanto, vamos repartir cartiñas para a xente que está na casa. Que tipo de pasta utiliza hoxe Xoanqui Ameixeiras? Calzoncillos. Podemos decir calzóns, Calzoncillos. podemos decir cómodos, podemos decir macarrós. Macarrón. Si queredes, podedes decir obrigar. o que Tiburón, volver macarrón. tiburóns. Manolito, 664-483419, chamado a voltas co prato. Podedes decir si queredes calzóns, non hai problema ningún. Veña, vai dando, sí, agora ven Xoan que ti vai probando. Que utiliza hoxe Xoan que Meixeiras? Pois utiliza unha pasta espectacular. Calzoncillos. Calzóns, macarróns, cómodos, tiburóns. Era un paso de baile que tiña preparado. Vin pasar a vida de Xoanqui por diante dos meus Eu ollos. vin pasar a vida de Xoanqui e a supervivencia deste programa, Vin pasar aí estivo. Veña, repartimos cartiños. Imos a Ourense. María José, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. A ver, María José, contanos que tipo de pasta cociña hoxe Xoanqui Ameixeiras. A ver, calzóns, macarróns, tiburóns. Aí está, moi ben. 50. Dixos todos, Bueno, mandamos un bico enorme, xa sabes que este é a tua casa, podes vir cando queiras, vale? O mesmo para vos. Veña, un bico, parabéns por esos 50 euriños. Chao, chao. Chao. E agora si, o noso objetivo hoxe é darlle paso ao tempo aos da hora galega. Así que imos alá. Non hai fútbol hoxe. Non hai fútbol hoxe. Margarita. Tranquilos, non. De Berta Mirán, sen Ames. Quen gaña o a voltas co prato do día de hoxe? Moi ben. Xoanqui Ameixeiras! Moi ben. Bueno, non soltou a noticia, porque vin que Xoanqui estaba moi confiado coa súa receita. Señoras e señores, nos marchamos, queden coa actualidade, coa hora galega. Vémonos mañán con máis receitas, como sempre, na Voltas co Prato, pero recorden que no noso Instagram están todas, así que, por favor, seguídenos en @voltascoprato. E vou non dicir, hoxe a noite, na Radio Galega, ás 10, a penaltis. Chao, chao!